A música tradicional fixo desfrutar a nenos e maiores co Pasafanequeiras Torneiro. Os bares de Ribeira abriron as súas portas a 8 agrupacións do municipio nesta iniciativa impulsada pola Real e Ilustre. Aínda quedan case 3 meses para poder vivir unha nova singladura da Festa da Dorna, pero a Real e Ilustre comezou a quentar motores cunha nova iniciativa que se viviu este sábado en Ribeira. A xornada comezou na Rúa Alcalá Galiano, onde se desenvolveu a paella solidaria, na que colaborou Pescados e Mariscos do Mar, Riscadoras Borja e Cía, Andavía, Os Liantes, Río da Cova Taume, Pandereteiras Taume, Riparia e Pequenos do Barbanxa foron percorrendo os bares que son profesionais dorneiros para amenizar a tarde do sábado. Gaitas, pandereitas e tamborís soaron por moitos dos recunchos de Ribeira e sobre todo nos 13 locais que se sumaron á ruta do Pasafanequeiras. Non todo foi música, senón que o baile tradicional tamén estivo moi presente. Foron moitos os que sacaron do armario seus suadoiros dorneiros, a camiseta das súas peñas e as pañoletas como anticipo a unha nova edición da Festa da Dorna que vende anunciar os mojinos escocios como peche da singladura. E como boa xornada de música tradicional, finalizou cunha gran foliada na Praza de Vigo, na que se uniron os grupos e centenares de persoas. Día dorneiro solidario e de música tradicional, moi destacado para Real e Ilustre.